A menos dunha semana para celebrar a Noite Boa, os pontevedreses comezan a preparar xa os seus menús. Aínda que este ano a celebración será moi distinta ao que estamos acostumados, hai unha cousa que non pode faltar nos fogares galegos. O marisquiño nas mesas, aunque sean 3, queren levar algo, aunque sean os langostinos. Se son 4, pois pa 4. Van repartíndose así nas casas como deberíamos de facer todos. O marisco nunca pode fallar nestas navidades. Pois as vieiras, el langostino. Aí atrás comprei unos camarones de oferta. Tamén tengo unos camarones. E que máis? E un buey. Las cigalas son imprescindibles para mis nietos, las cigalas, y cuanto más grandes mejor. De hecho es a lo que vengo ahora, a buscar unas cigalitas. O marisco nunca falla nestas datas e aínda que este 2020 foi moi complicado para todos, non hai pontevedrés que non se queira facer cun bo centolo ou uns lagostinos. Pois ahora mismo o rei que levan é a centola porque o camarón xa casi todos o teñen congelado desde o mes de outubro, noviembre, xa conxelan o camarón e agora a centola como abreu todavía o 7 de noviembre, pois é o que máis están levando ahora mismo. As reunións familiares reduciránse este ano a 6 persoas. Esta medida ten importantes consecuencias á hora de mercar, porque moitos aproveitan que este ano serán menos persoas na mesa para comprar un produto máis caro. Moitos que me veñen comprar non che están regateando tanto como regateaban antes, sabes? É porque antes, por exemplo, ti ibas a comer a casa da tua nai e quen facía a cena era a tua nai. E tua nai tiña que comprar para 10 ou para 15 personas. Ahora a tua nai vai comer con teu pai e o mellor con teu irmán. Son 3. Entonces a tua nai vai se dar o gustazo de comer un rodaballo aínda que valja 40 euros ou de comer unha palometa roja aínda que valja 50 euros. Estou notando iso. E como sempre acontece nestas datas, sube o prezo do marisco. Ademais, nesta ocasión o mal tempo complica a situación aínda máis. Con el temporal que hai hubo pouco pescado e claro, se subía de precio todo. Y esperemos que para la semana, si hay buen tiempo, si hay pescado, esperemos que baje. Eso queremos nosotros, que baje el pescado para que la gente compre más. Para haber crisis los precios no bajan, ¿eh? También el tiempo influye, el tiempo también influye. Aínda que os prezos aumenten un pouco de cara a Noite Boa e aínda que estas festas se celebren este ano dun xeito diferente, o que está claro é que os pontevedreses non renuncian a produtos como este para despedir o 2020 e dar a benvida ao tan agardado 2021.